Boas, que? Como ides? Como vai ese reto? Dadevos conta que xa pasamos o Ecuador. Cóstavos moito, estades conseguindo moitos logros, tomade en serio de verdade o galego e a nosa lingua. As xeracións novas sodes as que tedes que loitar por ela, porque os que somos máis vellos xa o falamos, e vos sodes as que tedes que inculcarllos aos vosos compañeiros, etcétera, etcétera. A lingua necesita alimentarse igual que nós todos os días. Se non comemos, pois imos desfallecendo, imos decaendo, pois a lingua pasa igual. Témola que falar, témola que amar, témola que querer, e non porque non la impoña, nin porque estes días, pois, con este reto, teñamos que intentalo, que sea para sempre, que sea, pois como decíades moitos de vós, para non para 21 días, nin para 21 meses, para 21 anos, para todo o tempo. Veña, ánimo, sabedes que nós, desde o Concello, eu, bueno, é a título personal, pero desde o Concello, pois, apoiámosvos en todo o que necesitedes. E Anxo, de verdade, que tamén, Anxo e outros compañeiros, que o merecen de verdade. Ánimo e adiante!